Camaradas e amigos, benvidas a la organización de Electrodomésticos Fernando Árbol de Moaña. Vou contar o chiste. Eu non podo aplaudir que... Cala a miña cámara. O sea, arreante, eu vexo a catro persoas facendo isto, eu abraiome, O sea, o verbo é ese. Vedes como diante de vos, para entrar na de Perniñas, hai unha criatura extremadamente alta comparada con Bosco. Incluso vos leva como unha cabeza e media. Necesito que todos tides unha percepción. Que é 20, non? Sí. Joder. Insight. Vai, por Dios, non? Percepción. Ah, pero percepción. Vale, eu saquei 7. 9. A mí si me dices que un máis un se son 7, Eu está 14. bien, pero si non... 7 más 2, 9. Mi madre. Ok, 14. Para vos, simplemente unha figura alta. Ti, as formas, os bultos que van salindo, parece que pode ser como tres personas como a un encima do outro nunha gran gabardina. E na porta de Perniñas ves varios carteles de prohibida entrada e ves a foto de 3 goblins. Da espalda, das costas, ves como lle salen unhas ollas de goblin ao señor alto. Estás sumando 2 máis 2 a unha velocidade que non é habitual para ti. Vale, eu... Claro, solo precio... Solo precio el, claro. De momento só Eu non... sí. Vale. E non bueno. Esa de mirar, que é de mala educación. Aquí isto é moi raro, estas proporciones non se corresponden con nada que vira eu antes. Podes preguntar ao noso anciano amigo, que ele ten moita vida logo, moita experiencia. E que é moi sigiloso. Que lle parece? Eso é. Ah, Que se pode ir logo el... Mira, bello, podes ir por detrás do gicho ese e mirarlle por debaixo da gabardina un momento. Solo eso é, solo por verse desnudo, o resto non xiva. Teño unha corazonada. O vello, con unha inocencia absoluta, dis detrás dos goblins estos, que están apletonados. E o dio super alto. Entón escoitamos todos. Escoitamos todos, escoitamos os goblins, e como medio se giran, intentando non caer un encima do outro, miran vos. Vale, entón eu que teño competencia en Goblin, podo ir de colegueo, para chavales, que pasa aquí? Que está pasando aquí? Bueno, que onda? Va a ser máis de rollo. O que está arriba. Queremos unhas cervezas, Perniñas, como non lle pagamos a última vez, non nos deixa entrar. Pero o noso amigo aquí, anciano, en principio ten... Eso. Por 5 platinos de nada, barra libre, free for all. Aquí. Non vos chivedes a listo, vale. Vale. Pero de verdade que o noso vello... O noso vello ten cerveza. Non tens que entrar na de Perniñas. No hablo tu idioma. Que tento. Digo yo, é verdade. Sí, no, é verdade, claro, que o noso compañeiro anciano, este ten, logo, cerveza ten. Pero é que a de Perniñas gustanos máis. Vos non vos chivedes a listo, vale? Vale. Vale, bueno. Mira, nos vamos diante, se vos parece, vamos a pedir unhas birras. Sentadvos con nós, se vos parece. Non, pero non vos chivedes. Vale. Temos que chivar, non vaya feo, acaba de facernos. Vos diredes, eles como que se olvida de agacharse, dá contra a porta de arriba, medio casi se caen. Sí, medio casi se caen, pero intentan colocarse e Perniñas, suquetados como os recibes, sentades, séntate, ahora te atendo. E eles non saben... Prefiero estar de pé. Como... Porque se non Sí, teñen corpo para sentarse. E entrades vos na de Perniñas. É un establecemento que cheira a taberna, cheira alcohol derramado dúcias de veces sobre as mismas mesas. Está bastante animado, hai grupos aquí e alá, e vedes detrás da barra Perniñas, un señor voluminoso que, pese a eso, se move con bastante agilidade pola barra
dando resposta a todas as peticións. Cando vos ve, sí, que queredes? Señor Perniñas, en base ao cartel. Sí. É vostede? Non o ves lá? E levanta unha perna de pau. Ves como non ten rodilla, non ten xeonllo, e dende o muslo ata o... é unha perna de pau. E despois levanta outra. E enseñache outra perna. Eu non fago asuncións, porque nunca se sabe, pero o que ia dicir é aquí o amigo quere unha cervexa, imagino. Sí. Cervexa. Sí. Bello, cervexa. Ah, me duda ofende. Genial. 5 cervexas, se pode ser. Tamén se pudiese darnos algo de información sobre como está transcurrindo toda esta situación do torneo, o que sexa. Ainda non acabaste de preguntar, e xa tedes todos a bebida na man, Dirigente, sí. e xa o vello pagou. Xa, quitou no do medio todo. Este bello. Isto é un chollo. E, perniñas, sí, que queredes saber? Ah, novatos, claro, sí. Sí. Eu se hai algún tipo de beneficio por ir con unha persona maior, logo, se hai algún De tipo feira de exacto, sí, de eso. Tal cual, prueba de acceso así para seniors. Tamén subsidios por discapacidade Eso, intelectual, Calquera tipo de- cuotas A ver. femininas. Si deran subsidios por discapacitados intelectuales, non ganaba o gremio. Non ganaba nada. E o do vello, todos son ventajas para vos, porque cando vos ataque un lobo ou un oso, corredes e sempre vai pillar ao vello de primeiro. Que máis queredes? Eso é verdade, eso. Entón non hai. Non hai. Tampouco En que adaptado. consiste un pouco a prova que vai haber, a que se está facendo, que se vai facer aquí? Pois, a verdade é que cada vez sodes máis miñas xoias. Antes había que pelear contra un golem de barro, e era espectacular, a verdad. Sí. E pasaban un de cada 5. Pero como están morrendo moitos, este ano dixeron que van poñer unha prueba fácil. Problemas co seguro, teríamos. Non sabes de que vaya a probar. Sí, isto, se me deixas acabar. Como son os bardos, que non deixan falar. Non te veñas agresiva. Así hemos tenido un problema, ti máis eu. Acabamos de chegar, estamos tocando carallo. Pero non Espera, nos contes. dices a Perniñas que está explicando. É verdad. Alguén mo sentido, Eso, que antes eran pruebas guais e morrían bastantes, pero agora sodes uns miñas xoias e non sei que de dereitos da persona e bla, bla, bla. En fin, cosas do emperador. E entón este ano simplemente tedes que abrallar aos suíces. A brallar. Sí, é un rollo como un casting e se demostrades que tedes material para ser aventureiros, xa está. É como de fácil Sí, se abraian esta xente, non sabemos, claro. Precedentes de abraiar. É que antes había que pelear e matar a un golem, entón... Así. Claro. Últimamente, como se abraian? Como estás vendo tú? Non te recomendo, Non, No, son incorruptibles. pero podemos juntalos. Non te recomendo. Entón, tú últimamente que viche con que se impresionan logo? É que ainda non empezaron as pruebas. Ainda non empezaron, vale. Como os chamades? Como é? Si algo de... É Fab. Sí. Pois- Electrodoméstico. Fernando... Sí. e a Bolera Bolera. Moaña. Pois ides tarde porque ides de primeiros. Uf, Top. De primeiro, pero alguén terá que explicar non sei que... Vamos? No, vamos para e pañamos. Vale, vamos. Rápidamente. Hai que hablar a xente, non Hai que sei hablar que a vai. xente, pero... Cantamos de echarle unha canción, poñemos uns Iso non só de aventureiros. uns fogos aí. Bueno, eso sí que é verdad que Pero non, ou moi ben ou moi mal, igual, quer decir, se non vamos facelo excelsamente, que non ten moita pinta, eu intentaría xa tirar polo extremo de abaixo. Logo que se abraen do mal. Logo que tal. Eu digo, Sí que é certo que a xente gustalle Sí. apoiar a alguén Eso é. Sí. con máis dificultades. Eso é. Non estou entendendo o que queréis facer. Non estás entendendo. Bueno, eu porque teria que ir estás vendo a ver que nos propoñen aí. Vamos aí aos 5. Ides correndo, de feito, escoitades como os xogos están a chamar por megafonía. Electrodomésticos Fernández a Bolera Moaña, por favor, tócalles. É un bo nome, É un Que bo ben nome. eliximos. Increíble. Era autoridade. Van Increíble. chamando un par de veces e a voz da megafonía xa se empeza a enfadar. Último aviso. Bueno, vamos. Di último aviso varias veces. Pero bueno. Chegades ata a plaza do torneo. Donde vos recibe rapidamente o mestre de cerimonias, que cando vos ve chegar xa asume é Fab, non é Fab. É Fab, Sí. é merda de nome. Pois veña, e xa vos empurra contra o medio. Estades agora mesmo no medio da plaza. A plaza
A plaza do torneo ten un graderío onde hai bastante xente animando e ten como unha tribuna central onde hai 3 figuras. Ves unha figura dun señor humano calvo con unha barba moi ben perfilada e unha armadura que berra cartos, unha armadura dourada e vermella con acenos máxicos, vedes como brilla. Ti que estás máis habituado a armaduras deste tipo, ves que parece non testada en batalla, parece como unha armadura ornamental. Ao lado esquerdo deste señor hai un segundo home, neste caso un elfo, vestido cunha túnica, sentado na súa cadeira tamén, e á dereita hai unha elfa morena de melena larga que está en actitude absolutamente desenfadada, cos pés encima da barra e como apoiada así contra unha espada que é máis grande que ela, un pouco rollo espada do Final Fantasy. E está así un pouco como un pouco desobrada, leva un peto metálico, pero non unha armadura tan traballada, e védela de mirada peligrosa. Esos son os 3 suíces. Levántase o central, o da armadura traballada, e fan, non nos gusta que nos fagan esperar. Tedes 3 minutos para decidir como vai a ser a vosa actuación, e despois o tempo que precisedes para executala. Ante vos dispoñedes de todo o que queirades para empregar. E vedes como hai distintos monicreques contra os que atacar ou contra os que lanzar feitizos para que podades empregar. Diría vostede que a nosa tardanza foi unha falta de respeto abraiante? Claro, está abraiado do que tardamos. Diría que tedes 3 minutos. Que xa empezaron. Vale. Entón, A ver, logo. temos que demostrar as nosas destrezas peleando contra estas movidas que hai por aquí? Ou temos que facer cosas abraiantes? Claro, podemos, mira, a mí ocorreuseme de primeiras sacrificar o vello diante deles cunha pócima que pillou ao principio. Entón un día de ácido, espera, claro. Claro, dámoslle iso, facemos unha movida moi gore, e iso ten que abrallar a esta xente, va, A mí claro. Pero preocúpame... non parece moi de aventureiros. A mí preocúpame que en canto o vello morra, os cartos desaparezan. Claro, se está protegido de alguna forma máxicamente Sabes? o rollo ese, claro. Imaginas que morre o vello e os cartos desaparecen e aparecen en outro sitio? A ti me han hecho moitos cartos do vello, porque para mí por 2 birras, tampouco... Os cartos de vello están bastante ben, eu teño que dicir que... Pero, por que non lle preguntamos ao vello, que seguramente ao longo da súa vida viu moitos aventureiros... Sí. Se opina. Sí. Claro, usted que pensa que sería abraiante para usted, nos seus estándares de abraiamento? Home, matarme non. Sí, pode ser. Esa idea está descartada xa. A ver, era unha... Bello. unha idea. Bello. Pero Es que sí. eu recomendo que cada un de vos pois use o seu punto do fuerte, o que sea máis poderoso. E se tedes algunha sinergia entre vos, pois mellor. Claro. Entón, non sei que facedes cada vos, porque vos acabo de conoceros e non vos espiei no pasado. Tú que hechizo tes? Sobre todo son carismática. No, fago efectos de movidas, con luces y rollos. Insulto. Contas chistes tamén. Sí, conta chistes tamén. Espérate. E podo disfrazarme, non de ovella, ao parecer, Vale, pero de outras cosas. entonces, si eu me baixo o vial de ácido ese ao toque, mentres tú contas o chiste del perro mis tetas, eso é abraiante, de alguma forma. Non me acordo do chiste de Parramisteta. No, bueno, pero así, unha abstracción, como Non vou contar concepto. o chiste que sei, que o único chiste que sei iba a ser ese. Bueno, vale, pero déixalo para a actuación, sí. Sí. Claro, eso, mentres eu baixo o vial de ácido ao toque, e vos facedes algo tamén, eso é abraiante. Pero por que queres pegar un vial? Porque me quedei con curiosidade. Claro, que igual é unha curiosidade letal, é verdad. Sí, é que eu non quero asumir porque... Vale, entonces Porque é un pouco racista, pero eu asumo que ti podes botar lume pola boca. Sí, que é verdad, sí. Ao toque. Sí, entonces podes facer eso, vale. E se te fago uns efectos de luz? É o que te dicir, eu teño tú botas aí- prestidigitación, eu podo estar facendo aí unhas sombras chinas, tamén tal. podes. Mentre Está boto lume pola facilitado. boca, tú contas o chiste de... Bueno, o que sepas,
e vos facedes algo, home, isto é abraiante. É inútil, sí, pero tamén é abraiante. O sea, é sorprendente o esforzo que se lle dedica a algo que non ten tampouco ninguna finalidade. Eso, Eu podo facer acrobacias. vale, canto pesa o vello? Peso negativo. Puedo facer malabares con estes dous. Eso, O vello e a Eso está ben. Pois eu creo que é abraiante. Eu podo tirar dardos mentre facemos iso. Matar a Oye, alguén. ti podes aproveitar o da botella, que eres boísima ca botella. De verdad. Boísimo. Sí, eu creo que así un Si queredes un vodevil matar al esos. gen, sabedes o que sería brillante? ¿Qué? Conseguir matar a un dos jueces. ¿Para qué? Uf, claro, porque hai... ¿Quién se lo esperaría? Eso é verdad. Pero hai que É verdad. peso de lei encima, claro. Ah, culpa súa estar no medio. Entón estou dicindo o vello. O vello, sí. Eu diría de non facer caso, porque igual ten unha herencia personal con el ou algo. Isto é evidente. Claro, isto é- claro. Sí, sabe. Pero o que podemos facer é tiralo. Pero escuita, vello. A que ven iso? Tes algo contra este xurado ou algo? No, pero si des a matar al gen que non sea a mí, polo menos. Claro. Pero eso estaba descartado. Si eu diría de matar, no. Eu diría de facerse un pouco un vodevil, aí unha Pero cousa. eu sí que creo que algo de intimidación, rollo de non tirar o xurado, pero tirar rollo enriba do xurado, algún dardo ou algo así, Claro, pero como nos xogos da fame. Llevo 5 minutos pensando exactamente eso. claro, pero digo, xa que deles depende que nos den o príncipe e este ou non. Claro, non é un pouco arriesgado E amenazalos eles. podería utilizar a ballesta e atarlle unha corda. Tirar e logo podemos ir ao vello e eu así, e acabar como... Vale. Teño que facer algo máis que a partir de facer ali. Agarrar a corda despois para Vale, que listo. se manteña. Eu estou listo. De todas maneras, unha vez cada un ten limitar as súas funcións, que carallo fai o vello? Porque non dixo que iba a facer nada. Si, o vello é o por malabares, non, de roldo. Sí, pero fai na ronda, non, Iso, vello. vello, ti vas facer algo a maiores. Que aporta o vello? Hai uns achaques. Podemos... O vello pois, é o elemento sin el non podía haber malabares. El é o malabar. logo Sí que non hai malabares, Claro. Ademais podemos tirar de chantaxe emocional. Pode ser como un momento tierno, ao final, como que se echen os jueces, en plan... Mira, vello, ti, cando remate o show, vas ali, poste de rodillas e pídese por favor o xurado. Home, que artrosis a mí poñerme de rodillas. Bueno, pois... Non me falta que se de rodillas. Mides medio metro. Faltas muchísimo respeto, non sei por que me fixen amigos. Pasamos a hostia. De feito, vamos a hacer un espectáculo sin precedentes. Eu diría facer eso, eu diría de seguir dando, ya. Que eu creo que... Eu creo que hai bastantes elementos. Que a primeira idea era acabar contigo aquí diante de todo o mundo e descartamos, somos boa xente. Acabouse o tempo. Berra a megafonía. E Genial. sona un gong, pam. Con que queredes empezar? E está todo o mundo atento a vos. Hai música de fondo. A música vai. O que vichedes que pasou mientras vos estabades neste currillo é que ese tempo en realidade non é tanto para vos darvos tempo a prepararvos, sino é máis para que a xente que está no graderío vexa que pinta tedes e corran as apostas dun lado para outro. Agora que a xente se apostou a favor ou contra de vos, chamamos para que comecedes a vosa actuación. Vale, eu empezaría eu logo co prestigio. Sí, pero primeiro Sí, haga como un pouco de... Sí, pero que empecen esas dúas movidas. Sí, claro, claro. claro. De rollo mágico. Eu pensei que ia contar o chiste, en si, eu estou facendo así, que vaya mierda de principio, pero estou facendo así, bueno... É brillante, increíble. É brillante que dos adultos tío, facendo isto, é brillante. Algo forro. Sí. Denúncianos. Conto mucho. Eso, Que efectos estás facendo ca prestidigitación? Unha mariposa. Ok, unha única unidade de mariposa. Ahí está, unha cosa así terrible. Ok, vedes como sale unha única unidade de mariposa. Exacto, unha, É tampouco moi bonita, sabes, unha cosa, digo... Ok, parece máis unha... Eu digo que isto non é nada, literalmente, non é nada. Pois moi ben, vedes como sae unha única unidade de mariposa cunha máis grande que a outra, Eso. voando un pouco torta. Exacto, estornudando tamén, hai un pouco de tristeza tamén que... Mentras, ela conta o seu chiste. Camaradas e amigos, benvidas a la organización de Electrodomésticos Fernando Aboleda Moaña. Vou contar o chiste. Eu non podo aplaudir que... Cala a miña cámara. O sea, abraiante, eu vexo a catro persoas facendo isto, eu abraio-me, O sea, o verbo é ese.
mola porque fora do lore tamén me estou vendo desde aí, a vida, nunca sabes por onde vai ir. Claro, vos pasaste ao final Nos estamos na primeira Estamos fase. esperando que conte o chiste. Coi, pero eu creo que pasaba antes e mientras tanto tú faz grabar con un anciano. Pues veña, ti empeza a contar o chiste e eu collo o... Eu fago Messi Wars. Collo os... O tousero! Gracias, tousero. Como? Eu non entendo. Non sei se estamos eliminadísimos. non entendí, non entendí. Non é que non entendí esa metáfora, non entendí as palabras. Como dixete? Todo solo. Tousero! Gracias, tousero. Non entendí, Pero autobusero. Autobusero. Claro, estou pillado. Tousero. Gracias, tousero. Estamos eliminadísimos, tío. Eu tiña que apuntar varios, Na propia actuación, os participantes teñen que explicarse o chiste. Pero que posto humor, chavales, que isto é así ou non? O sea, fai no Miguel Noguera e arrasa, pode por nós e non somos vegas, tampouco é así. Vamos a intentar facer Non malabares. está dicindo que estamos eliminados en vídeo. Que non, home, que non hai que deixarse derrotar. Eliminadísimos. Tira un atletismo de dificultade 15. 13. Mais o que teñas en atletismo. 4. Vedes como este está facendo os seus malabares con esta mailo vello feitos unha pelota. Ok, collo ballesta así. Ato unha corda a un extremo dunha flecha e empezo a apuntar para darlle o sollo de arriba, Ok. arriba dos suíces. Tiro. 14. Teño que engadir algo? Sí, o ataque normal que teñas por aí caballesta. Máis 5, non? Sí. Sí. Moi ben. Sale o teu virote disparado, a corda, pum, e queda. Paso a corda así, Venga, Engancha a corda, empezo a facer así. Vamos, bello, vamos! o vello agarrouse a ti como se fose un koala. Como maestro Yoda, chaval. Os homes sempre son iguais, sempre teñen que facer todo o traballo as mulleres. Vamos, ti podes. Ánimo, ánimo. Escoita, como non cales vou dar unha patada para atrás, Vale. Conste que non sei que están facendo eles, Eu non me enterei. Pois. Eu que están facendo así. Polo menos algo. Claro. David, algo, polo menos. Lanzaron un virote cunha corda Ah, a para tarima facer dos xueces vale. e eles están escalando. Teño unha pregunta. Pasamos por enriba de público? No, están Vale. sin pasar por encima de público. Ok. Chegas ata a tarima con dificultade, pero chegas. Chego, fago aterrizarse este de superhéroe. Podo soltar a corda xa. Podes soltala xa. O vello está agarrado como un koala. Vale, si non me fagolle así o vello para que vaya ir por diante. Abre como se estuvese bailando, estira Claro. así. Agora, vello, di algo, di. Algo. Non, home. Non, home. Vello, di. Queremos ser aventureiros. Pero se lo saben que somos apuntados. Da igual, dilles que den a maior puntuación que poidan. Miraos. Eu fago así. Eu fago... Vale. Bueno, acabamos, non? Sí. Ok, vámonos de aquí entonces. Espera un momento, achégome a muller do... A muller está se partindo as cachas. Estás casada? Ves que a muller, cando te primas ela, está como repetindo o chiste do tubusero, porque estaba detrás, en plan. Ok. Estás casada? Depende de que me propós. Ok. Non, eu non vou casar nunca máis. Nunca cases. Faime caso. Sempre sai mal. Nunca tes que casar con ninguén. Ves ao vello de detrás. Disculpe, señora Noiti, está un pouco amargada. Xa me levo. E ves como o vello enganchache e desaparece e aparece ao lado de Rodrigo. Acaba de ser en teletransporte. Braiante, acaba de ser Braiante. Isto sí que foi Braiante. Eu creo que foi de alto impacto. Sí. Eu esperaría ahora... O público está como esperando a ver se acabase de ou non, porque non teño moi claro o que está pasando en esta cacofonía de actuacións. Pois nós eu creo que nós temos que fazer o de xuntarnos e saludar, porque se xa pases... Claro. Sí. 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 Esa... Vale. Reverencia. Tira unha interpretación para todo o grupo.
Carai. Podo repetir? Si gastas a ficha. Sí, no? Sí, sí. Claro, sí. Por mí sí. Como se haya outro. Carai. Tío. O público está extremadamente frío. Non entendeu a vosa... Pero, Que podes Sodes- facer a ficha? sodes tan conceptuales e tan rompedores que non acabaron de Pero que importa o meu público, que importa o entender, jurado. ¿no? O que importa é o xurado. E acaba vendo como algún Pero aplauso. que esa é así. como nos premios de cine, que o que gusta ao jurado non lle gusta ao público nunca. Eso hai que... Eu confío na nosa proposta. Canto menos entenda, mellor. Claro, así, Sí. en ese sentido. Levántase de novo o señor da armadura. Agardade mentras deliberamos. É unha forma de agardar que vos habrá aí. A vos en concreto. Hai un... Si din que non intentamos unha persuasión. Claro, que decir. Eu confío, Tardan pouco. Non sabedes se é bo ou malo. Seguramente van, pero... Levántase desta vez a elfa. Levantas, coloca... Fab. Por 2 votos a 1, o xurado decidiu non aceptarvos no gremio. Joder. Pero usei o meu pase de oro. Estades a proba. Avisados estades. Que temos que facer para sair da prova e ser oficialmente... Conseguir conselleiros? que a primeira misión sea exitosa. Vale, veña, Basta, pues, fácil. Sin Vale, cobrar, fácil. ademais. Vale, pero mellor. Da igual que temos un vello. Podes, a valoración que fixeron os do xurado, podes explicar un pouco que vos pareceu, da vosa opinión, así un pouco. Rise dache as costas e mentras está indo e a súa melena actúa como unha capa ondeante. Fala de copelirrojo. Eu xo vexendo matalo, E acabou. Rapidamente o mestre de ceremonias acercas a vos e con moi pouca ceremonia a empurrarvos fora mentras van pasando os seguintes. Eu por min está ben. Bastante foi. Bo que fixemos, Zafamos, porque, Sí. claro, o sea, que... Se Pois foses eu máis creo que mellores foi no xurado, increíble. teríamos mellor A puntuación. ver, Ya. eu penso que o de ter que un compañeiro explicarlle o chiste 3 veces ao outro quedou un pouco mal, Pero que igual sin esa magia, non, o voto que tuvamos non ganaríamos. Igual Ni foi, siquiera. claro, igual Eu foi creo iso que- que non levou o Eu outro. creo que iso foi o que te fixo gracia a Elfa. Sí, eu O sea, Pode ser, pode Por ser. min está ben, por min seguimos, eu estou... Eu creo que o voto negativo foi o sexismo. Sí, debeu ser eso. Eu Esto- Non creo, por outros motivos, pero... Esta tipa está completamente obsesionada cos hombres. Sí, sí, E o vello que pode teletransportarse non dixo nada. Non dixo nada ese tipo chungo, ese tipo bueno la liare. Eu confío, eu penso que... No vello. Sí, mal será. Bueno, Nunca sabíamos cando fora falta ese vello. dirixides vos cara a entrada onde está o pelirrojo. O rubio. Que, mirándovos, Xa me dixeron que conseguiste desentrar, enhorabuenísimo, Bueno, estamos a prova ainda, non... Ah, bueno, pois non pasa nada. Mellor esqueiro. Estas son as normas do gremio, quen as dou? Quen é o líder? No, do chiste... Que sabe ler. Claro. Eu que Esa é Filón boa, Veño, A ver, Filón ten... Filón, Sí, sí, estas sí. son as normas do gremio. Queres que as lea? Se pode, sí. Non me preocupes. Normas do gremio de aventureiros. As normas aquí listadas son de obrigado cumprimento. Non respectalas leva penas que van desde multas a castigo físico, morte ou, nos casos máis severos, expulsión do gremio. Os aventureiros evitarán comportamentos que poidan perjudicar a reputación do gremio. Os aventureiros non armarán lea con outros membros do gremio. Os aventureiros, baixo ningún concepto, aceptarán encargos ou traballos que non veñan de fontes oficiais do gremio. Os aventureiros declararán todos os seus ingresos, tanto pagos oficiais como espolios secundarios, e abogarán unha taxa do 20% ao gremio. Os aventureiros renuncian IRPF. expresamente a denunciar ao gremio ou reclamar compensación en caso de danos relacionados coa actividade, lesións, amputacións, morte. Vale, mellor, pois sí. Bastante ben. 20%. Bueno. ademais, o pelirrojo, o rubio, chega con unhas sombreiras de color vermello e co EFAB grabado no collo das sombreiras. Repárteos a cada súa, incluído o vello. Isto é o que vos identifica como membros do gremio. Vos enseñades a ombreira. E vedes eso, que por un lado está o símbolo do gremio e por outro está o voso nome. E con eso xa está.
E, bueno, por último, a misión que vos deron. Tedes que ir a vila de Trigo Alto, que está aquí, a unhas horas andando. E tedes que ser... tedes que ser os protectores de Don Pío III durante a festa da sementeira. Vale, o sea, é faciliño, que non vos morra Don Pío e listo. Vale, Vale. veña logo. Bueno, suerte. Gracias. Gracias. Vamos logo a Trigo Alto, a ver que pasa. Antes de que os veades, arrímase o vello que ten a ombreira como vos. E vedelo super feliz. A boca sin dente ningún, extendida en un sorriso extremadamente inquietante. Bueno, eu xa conseguín o que quería, moitas gracias, Dios os coide. Pero vente con nós. Pero vete con nós. No, mira, eu regalos o meu pipo, porque, bueno, vostedes son gilipollas, pero polo menos conseguimos a ombreira. E así eu xa podo ser aventurero, aparte vou falar cos meus irmáns. E nada, eu deixo-vos o meu pipo. O pipo da mayonesa. E o viño e da cerveza. A mí, A ti? sí. E aparte disso, non hai ninguna forma que te podamos nos convencer Sí, gracias. de quedar con nós. É que vostedes son bastante malos comigo, Pero porque era, pues é como cando no colegio che fan bullying para cá, non che pidiendo mítica. Eu penso que, jolín, no futuro... É que eu igual non me quedei nunca nun colegio suficiente para esa segunda parte. Eu, personalmente, tiraría unha tirada de persuasión, se é posible eso, para que te quedes con nós. É unha dificultade xa. Extrema. O vello ten unha mente férrea en este aspecto. É cabezón como el sol. Bueno, vos, si nos atopamos no futuro, non vos olvides de No futuro, saludar, daqui a mañá, porque claro. Vos saludadesme sempre. Pero eu agora voume vivir Pero aventuras. antes de despedirnos, podes dicirnos Non como te... chores polo que non vai ser. No. Recordo o que foi. Non choro. Tú, apunto, Non, se choras ti, choro eu. Gustaríame saber como te chamas. O vello Pero tens que ter un gran nome. E a bolsa dos cartos. está aquí conmigo. Adiós. E vais. Que pintas tiña? Claro, como eran eses señores? Pois eran 4 homes, nin gordos, nin flacos, nin guapos, nin feos, nin altos, nin baixos, moi a montón. Eran todos vestidos de marrón. Iso hai moitos grupos ahora, e que son así, literalmente. Non, pero te digo, 4 veces, non, ya.